A aula nova está pensada para todo o profesorado que queira experimentar con linguaxes de programación, Arduino, Scratch, robótica, impresión 3D, electrónica básica, kits de mecanismos e montaxes, simuladores de procesos, cortadora láser, máquina de control numérico, edición fotográfica, de son e de vídeo, animación, traballo con dispositivos móviles, aplicacións educativas, drones, realidade virtual, creación de material diverso para a aula. Seguro que todos estes termos e conceptos non son novos e xa os oíches ou puxeches en práctica en algún momento. Se xa tes competencia tecnolóxica e digital e tes en mente un proxecto moi claro e definido que queres levar adiante e precisas dun espazo e material para rematalo, a aula nova estáte esperando. Pero se es alguén que quere experimentar por primeira vez calquera destas novidades tecnolóxicas ou metodolóxicas e non tes ninguna experiencia previa, a aula nova tamén é o teu lugar. Ti tamén te podes iniciar con apoio e guía nestes ámbitos. Aquí contarás co apoio técnico e humano para te asesorar, para te guiar no proceso de aprendizaxe. Queres vir? Aula nova. Yeah.